jornada de esta tarde, tan sugestiva en comunicaciones, con lo que en el programa se denomina conferencia de clausura. Conferencia de clausura no solo porque cierre esta primera parte del Congreso que ha sido en Compostela, sino que también un ánimo de la organización ha sido una conferencia que hemos querido que sea impartida por una personalidad referente en nuestro mundo académico. Antes de presentar al conferenciante, al profesor Villares Paz, hay dos importantes advertencias que me importa decir. Se clausura con esta conferencia la primera parte, los 3 días que hemos tenido en la Real Academia Galega. Pero el Congreso, como ustedes saben, y lo indica bien el programa, continúa. Mañana, a las 9 de la mañana, tendrá lugar la inauguración, también oficial por parte del rector, y las ponencias a lo largo de la mañana y de la tarde. Tendremos una jornada en el Salón Noble de Fonseca, en la Universidad de Santiago, dedicadas a la curiosidad científica de Pardo Bazán. Como dije el primer día, distintos especialistas en distintas áreas de conocimiento, humanísticas, científicas, biológicas, ciencias de la naturaleza, derecho, política, etcétera, van a comentar distintas incursiones, distintas aportaciones de Emilia Pardo Bazán, algunas de las áreas del conocimiento en que a veces se asomó y mostró su curiosidad, porque ya sabemos que aparte de sus novelas, sus cuentos, su obra periodística, sus ensayos, sus discursos, también hizo sus pinitos en otros mundos. A eso va a estar dedicada la jornada de mañana, que por supuesto será también emitida por el canal de YouTube que tiene la Universidad de Santiago, y podrán ustedes seguir desde las 9 de la mañana en 4 sesiones, o no recuerdo, 4 o 5, hasta la 1:30 de la tarde, y por la tarde continuaremos con otras 4 sesiones y será clausurada con una conferencia del profesor Alonso Montero sobre la tribuna. El Congreso continúa, y ahí sí que ya cerramos esta semana grande dedicada a Pardo Bazán, en el Consello da Cultura Galega, con una jornada dedicada al pensamiento social y político de Pardo Bazán, con especial detenimiento a su feminismo y a su relación con la Galicia de su tiempo. Distintos especialistas, algunos de ellos que ya han actuado aquí, el propio profesor Villares y otros, desarrollarán distintas ponencias, mesas redondas sobre esta dimensión de Pardo Bazán. Y allí sí que, a última hora del viernes, tendrá lugar la sesión de clausura de este Congreso Internacional Emilia Pardo Bazán, 100 años después. También esa actividad, además de la posibilidad de asistencia en la sede del Consello de la Cultura Galega, en el Pazo de Rasoy, también se podrá seguir por el canal que el Consello de la Cultura Galega tiene y que tiene una gran audiencia, como sabemos los que alguna vez nos asomamos a él. Bien, la conferencia de clausura va a ser impartida por el profesor Ramón Villares Paz, para quienes tienen algo que ver con la cultura en Galicia, concretamente con la universidad a la que él y yo pertenecemos. Es muy sencillo o es innecesario presentar al profesor Villares, pero evidentemente tiene que ser presentado como procede. El profesor Villares, doctor por nuestra universidad, ha sido secretario, decano, rector de la Universidad de Santiago, ha sido presidente del Consello da Cultura Galega. Entre una cosa y otra, durante algún tiempo también fue director de la sede en Galicia de la Universidad Internacional Menéndez Pelayo, etapa en la que dinamizó y patrocinó y organizó interesantes cursos de verano en esta ciudad, y desde comienzos de este curso ha pasado a la gloriosa categoría de profesor emérito de nuestra universidad. Se ha jubilado, pero nuestra universidad sigue contando con sus servicios. La bibliografía del profesor Villares
es muy difícil de sintetizar, aunque pueda parecer un poco exagerado, es nuestro historiador de referencia, el historiador de Galicia, y desde hace muchos años. Imposible enumerar todos sus libros sobre la Galicia, fundamentalmente la Galicia del siglo XIX y XX, que es la que más he estudiado, pero también otras épocas de Galicia. Y no solo sus propias publicaciones, sino las que ha sembrado en las tesis que ha dirigido o en los trabajos que ha promovido. Su interés por Pardo Bazán me consta desde hace mucho tiempo, pero tuve ocasión de comprobar con qué finura había analizado el pensamiento de Emilia Pardo Bazán cuando hace pocos años, 2 o 3, coincidimos en la presentación de la biografía de Isabel Bourdiel, y en una lección que, por lo que yo sepa, lamentablemente, no sé si estará grabada en el Instituto de Cultura Galega, pero no está publicada, hizo un dibujo del pensamiento de Emilia Pardo Bazán, aceptando, matizando o corrigiendo algunas de las apreciaciones de Bourdiel, que a mí me pareció realmente sugestiva. Y el pensamiento de Emilia Pardo Bazán, del que va a hablar también el sábado en esa mesa redonda en el Consejo de Cultura Galega, es algo que está en el que puede hacer aportaciones muy sugestivas. Se va a ocupar de un momento muy especial en la historia española del siglo XIX, el tránsito del XIX al XX, y la postura de Emilia Pardo Bazán ante el 98. No vamos a decir ni el desastre ni la catástrofe, simplemente el 98, y todos sabemos lo que eso significa. Villares, bienvenido a esta casa, porque por supuesto es académico. Bienvenido a esta casa y tienes la palabra. Bien, boas tardes, gracias por esta elogiosa e cariñosa presentación. E tamén a Xosé Manuel González Serrán e a todo o equipo directivo. Estou especialmente grato polo erro que cometeron, invitándome a min a estar nesta sesión, quizá un pouco máis do que será o do propio próximo venres en Santiago. Pero, bueno, Emilia Pardo Bazán non son pardobazanista, pero son lector, ou fui un lector intermitente de Emilio Pardo Bazán. Me interesa como figura, me interesa a imaxe que deu do século XIX. Creo que me axudou a entender millor moitas das cousas que eu investigaba como historiador. Xa na miña tesina de 1973, e despois outros traballos académicos posteriores. Por isto, bueno, aceptei estar aquí, aínda que un pouco sorprendido de mí mesmo por ter dito que sí. Pero, bueno, aquí estamos. Vou falar, entonces, dun asunto que é moi propio do fin de século, do pensamento de fin de século, e da posición e as ideas que defendeu Emilia Pardo Bazán neste contexto. É dicir, considerando a ela como unha intelectual que fala no espazo público, que fala en nome de quen non teñen voz, e que por esta razón merece ser considerada, penso eu, non só como unha grande romancista, unha autora de contos, unha colaboradora en xornais de forma sistemática e incluso compulsiva, senón tamén, e quizá por isto dos xornais aínda máis, como unha intelectual que comezou a ter preocupación polos asuntos públicos moi cedo, pero que os manifestou, sobre todo, de unha forma sistemática, no contexto dos fin de século, que alude en varias ocasións a este concepto, a esta idea, antes de que acabara o século mesmo, a esta idea de fin de século, no desastre, o chamado desastre, ou a debacle, do 1898 e algúns anos posteriores. Tiña difícil como muller, e mesmo tamén como literata, ela recoñeceu bastantes en algunhas ocasións, poder ter voz no espazo público, porque isto estaba atribuído máis ou menos a expertos en cuestións sociais, a algúns institucionistas, a algúns notarios, enxeñeiros, a algúns profesores de universidade, ou senón a algúns
literatos que eran basicamente homes que os que podían dar unha opinión naquela altura. De modo que ten un valor supletorio, na miña opinión, moi importante, a súa decisión de participar, nunhas veces porque lle foi pedido, noutras veces porque ele o quixo escribir así, neste debate público en torno á situación de España, ao problema da construción nacional de España, a xestión dos asuntos públicos en España, as consecuencias dunha guerra colonial primeiro e despois unha guerra imperialista, e a xestión ulterior destas consecuencias, que foi moi diferente do que non só Emilia Pardo Bazán, sino casi todos aqueles que ensayaron algunha fórmula nos anos en torno ao 98, pretendían facer. Deso acabarei falando, e, por tanto, non me estendo agora. Que é unha intelectual que ten criterio propio é evidente. Non é tan evidente que fose recoñecida como tal no momento en que ela actuaba, escribía, se pronunciaba. Nin é moi evidente que sexa recoñecida mesmo na historiografía dos intelectual actual. De modo que aquí temos un pequeno déficit respecto desta figura, porque sí, se é recoñecida como escritora, e aquí este congreso pois é unha mostra ben clara dela, pero non tanto como intelectual. Solo dous apuntes para afirmar, para mostrar isto. Primeiro, é que os intelectuais, como se sabe, comezaron a ser realmente figuras en torno a finais do século XIX. Foi tamén cando empezaron a producirse manifestos políticos, públicos, nos que estos intelectuais se expresaban. En España empezarán antes, como en todas partes, pero os máis importantes son de fin do século XIX. Para comprobarlo temos esa magnífica recopilación que fixo Santos Juliá no libro Nosotros, los abajo firmantes. E se, por exemplo, un repara neste Nosotros, los abajo firmantes, están casi todos os que nos veñen ás mente da xeración do 98, de algúns anos anteriores, aqueles que empezaban a despuntar a fins do século XIX e principios do XX, e, ou estou moi equivocado, só encontrei a súa asignatura nunha invitación a pronunciar unha conferencia en Madrid en febreiro de 1906 a don Miguel de Unamuno. É interesante esta invitación que encabeza ela, pero que hai moitos outros asinantes, entre eles, curiosamente, bastantes cataláns, o cual podría ser un pouco contradictorio coa súa propia posición respecto da cuestión nacional española, pero traigo esta colación porque é unha invitación para que Unamuno se pronuncie sobre o problema que daquela altura estaba, como se dice agora, sobre a mesa, que era a cuestión da lei de xurisdiccións e o debate en torno a si era o poder militar ou o poder civil aquel que podía decidir algunhas cousas en última instancia. Tudo viña do que el asalto ao Cucut, de como foi arrasada a redacción de La Veu de Cataluña, da dimisión de Montero Ríos e da aceptación das condicións leoninas que os militares puxeron naquela altura. De modo que era unha intelectual que tiña non só o criterio, senón que tiña certa valentía para estar presente no espazo público. Non así noutros manifestos coetáneos. Por eso hai aquí como unha especie de déficit neste punto, non? Por exemplo, non está no manifesto que publica a Liga Nacional, coaquela estaba moi conforme, en 1900, onde está o grupo do Oviedo, está Costa, naturalmente, está Fernando Arenal, o fillo de Concepción, está Pedro Dorado, Morote, Cajal, etc., etc. Non está no homenaxe a Echegaray, quizá isto pode ser máis explicable, nin tan siquiera, que foi o manifesto político quizá máis importante da época, a protesta contra a elección como presidente do goberno de Eugenio Montero Ríos, que foi feita no mes de xuño por parte de Alfonso XIII de 1905, deu lugar a un debate bastante importante entre os intelectuais daquela altura, porque, entre outras cosas, protestaban como unha persoa, un líder político que se recoñecía que tuvera unha importancia moi grande no sexenio, pero que durante a restauración, despois da morte de Afonso XII,
desenvolvera unha actividade moi, podríamos decir, quasi nepotista. A palabra que usan no manifesto é hernocracia, que por antonomasia, ou que se dice en brasileiro cuñadismo, que por antonomasia se lle aplica a Montero Ríos. Tampouco está aí. Pero isto non quere decir que non sexa un intelectual. Sí que me preocupa un pouco máis que en algúns textos máis recentes sobre a historia intelectual española, Pardo Bazán estexa nun lusco-fusco, nunha especie de zona de sombra, porque está oculta por Marcelino Méndez de Pelayo, por Unamuno, por Ortega e a xeración do 14, e logo, nalgúns casos, a intelectuais que se configuraron despois. Cito só 3 casos como exemplo, non estou facendo unha crítica da súa obra que é moi valiosa. Por exemplo, Vicente Cacho, un intelectual, un historiador que entendeu, ou tratou de entender bastante ben o que era o 98 español en comparanza co 70 francés, con Sedan, e tamén coa cuestión nacional, porque Cacho suliña moi ben o que son as morales colectivas no fin de século e como hai unha diferencia entre a moral que el chama política do nacionalismo catalán e a moral científica da ile madrileña. Aí doña Emilia non está. Non está, é o libro de 1997, ainda que escrito un pouco antes nalgúns dos seus textos. Si miramos, por exemplo, o libro que é bastante importante polo que abreu, de Javier Varela, La novela de España, ese libro, pois, xa só subimos as citas, 4 citas de Pardo Bazán, 8 de Pereda e 35 de Unamuno, sin andar en outros, sin reparar noutros, non? Autores que están relativamente próximos cronolóxicamente. Non sei se é porque é muller ou por outras razóns, a Pardo Bazán está bastante fora do foco. E se vamos ao libro máis, xa que foi casi, que se converteu casi nun clásico, que é o libro de Santos Juliá, Historias de las dos Españas, 2003-2004, pois sí está citada a Pardo Bazán, pero claro, 5 veces frente a 60 Ortega, e tantas ou máis Unamuno. E máis Galdós, non 70, pero 7 ou 8 veces Galdós, e así sucesivamente. Temos, por tanto, que hai unha especie de déficit na mirada que hoxe mesmo, como na altura, se tiña sobre a executora e a figura da Pardo Bazán. En cambio, me parece que sería moi importante destacar que a súa preocupación por esta cuestión do intelectual no espazo público merece, creo que, un reconhecimento especial, porque en términos comparados, casi tamén é a muller que con máis decisión en toda Europa se pronuncia sobre isto. Acostumbra a colocarse a crise do 98 en comparanza con algúns outros fenómenos europeos, entre eles fixo o goberno seu día e sigue esa comparanza, especialmente co ultimato portugués e co affaire Dreyfus francés, que son 2 momentos nos que en cada país, Francia e Portugal, se desenvolveron os grandes debates sobre esta cuestión, non? Participaron moitos escritores, moitos xornalistas, moitos políticos do espazo público. En Portugal, por exemplo, tivo manifestacións moi claras e mesmo artigos, algo máis que artigos, por exemplo, Antero Cantal, por exemplo, esa de Queirós, Oliveira Martins e outros, e non digamos no caso francés, onde houve unha polémica que deu lugar incluso a unha confrontación, o que Michel Vinocq chamou os anos Barrés e os anos Solá, que precederían o que despois foi a hexemonía cultural de André Gide. Iso queda xa fora do noso foco, pero no tempo de Barrés e de Solá, claro, non hai unha Simone de Beauvoir. Estamos a 50 anos de distancia, ou 60 anos, da Simone de Beauvoir, que despois foi unha figura intelectual moi importante no espazo público francés. Ni estamos, en fin, nos anos 30, no grupo de Bloomsbury inglés, etc. De modo que, solo que isto con unhas pinceladas, permítenos pensar que Pardo Bazán é original por máis dun concepto. É original polo que ela é capaz de decir neste punto.
contexto no que se produce a súa presenza pública tamén é moi convulso, intelectualmente e socialmente moi convulso. Podemos decir que ese fin de século que ela alude moitas veces está trenzado por tres grandes problemas. Problemas nos que ela ten unha opinión. E despois direi onde as puxo e como. Un problema que é a cuestión nacional, ou regional nacional, a veces chamalle separatismo, pero non imos entrar aí. É evidente que houve un xiro regional na época finisecular, houve hasta unha revista chamada España Regional, que foi moi importante naquela altura, en onde se publicaron moitos textos catalanistas, fueristas ou vizcaitarras ou navarros, e tamén algúns textos galegos, eso era coñecido de todos, pero esa revista España Regional mostra esta emerxencia como mostrarían, pois eu que sei, xa creo que se falou aquí, de Nuño de Arce, de Sánchez Moguel e de outros que combateron con armas naturalmente intelectuales a emerxencia do regionalismo. No caso de Sánchez Moguel, incluso deu lugar a unha contestación moi sólida e moi rápida tamén de Manuel Murguía. En todo caso, o que hai que decir é que, como expresou con certa claridade un regionalista galego que é pouco coñecido, Salvador Golpe Varela, la palabra región es nueva. Antes había provincia ou comarca, pero región es nueva. E por qué? Porque a única palabra, dice Salvador Golpe, isto dicio nos Xogos Florais de Betanzos, en 1897, publicou o libro un pouco máis tarde, porque é a palabra que pode acoller el catalanismo, dice él, el fuerismo e el provincialismo gallego. E isto sería a rexión. De modo que no fin do século a cuestión nacional regional colocouse en primeiro plano, que tiña outros acompañantes, en fin, sobre todo unha revisión do que fora a revolución liberal, os efectos desa revolución liberal, e unha recuperación, ainda que fose así un pouco superficial, da tradición comunalista, na que, por exemplo, o autor que nortea un pouco todo isto, que é Joaquín Costa, foi especialmente incisivo, non só no aspecto do oligarquía e caciquismo, senón na recuperación do que podemos chamar o costumbre frente á lei. O costumbre frente á lei. Este é un debate que ainda hoxe non está resolto. Os carlistas, e falo por boca, quero dicir, ou uso unha palabra que usou, unha expresión que usou don Juan Vázquez de Mella, la costumbre é moi importante porque es el sufragio universal de los siglos. Es decir, algo que está en contra do que poden as decisións que poden tomar de repente unha asamblea política decidir xa non só a morte dun rei, que tamén o decidiron, senón, pois, leis e normas que afectan o conxunto dunha comunidade política. Daí ven esa confrontación entre o modelo político francés e o modelo político británico, que xa desde a época de Edmund Burke e outros está rondando aos pensamento europeo. De modo que, por unha parte, cuestión regional. Por outra parte, a Pardo Bazán é consciente das mudanzas culturais que están producindo no fin do século XIX. É que podemos dicir que foi o que moveu a moitos intelectuais, non só intelectuais, de fin do século XIX. Para empezar, esos elementos, podemos dicir que irracionais, chamadas á vontade, filisteísmo como unha expresión un pouco de aristocratismo das minorías intelectuais dirixentes, creencia na existencia das persoas superiores ou únicas, que isto é unha idea que ven de antes xa de Emerson, pero que se volve a recuperar moito a fin do século XIX, e a vontade de reconstruir a sociedade un pouco con independencia do que pense a masa. A masa é un pouco amorfa, un pouco ignorante. Temos que despertala e temos que facer nós ese traballo, non? Isto é unha idea que conciliase bastante ben con o egotismo, que tamén foi moi frecuente neste período, nesta época. Un autor que aquí en España tivo unha certa influencia, máis do que se admite, que Maurice Barrés, chegou a dedicar un libro ao culto do eu. A parte de facer
unha triloxía romancística sobre a enerxía nacional. De modo que enerxía, egotismo, irracionalismo, vitalismo, vontade, e vontade está mesmo en Azorín, todo eso forma parte destas mudanzas culturais, desta fin do positivismo que caracteriza a fins do século XIX. Se o dixéramos cunhas palabras, podemos dicir, non sei se o dixo, pero tal vez o podía dicir Isaias Berlin, que é a revancha do romantismo que tanto aportara a fins do século XVIII e principios do XIX á cultura europea. Doña Emilia ocupouse desto sobre todo a través de uns aspectos que tiñan moito a ver co seu propio idea naturalista, precisamente preocupáballe moito a regeneración e a degeneración. E, de feito, a degeneración dedicou varios artigos a Lombroso, e leu con bastante calma e cuidado o libro de Max Nordau, que era un libro como agora se leu os novos filósofos franceses ou británicos ou estadounidenses. Ela mesma dice, Nordau propónese demostrar que los literatos y artistas de esta generación, llamada más o menos impropiamente del fin de siglo, están atacados de un cierto mal terrible, adquirido o heredado, que nombra degeneración. Si non estou errado, isto publicouse en 1894 por Emilia Pardo Bazán. Un artigo que se chama La nueva cuestión palpitante, unha cousa así. Bueno, os expertos que me dan medo citar nada aquí, en este auditorio tan erudito. Pero, en fin, dades máis razón logo. Moi ben. Entón está. Bueno, pero esta idea de generación está vinculada tamén á idea de decadencia e á idea de que hai que, en fin, acudir non só a unha revitalización do corpo, sino tamén dos espíritus, e crear razas superiores, en fin, todo este discurso que lévanos bastante lonxe, non? De feito, anos máis tarde, cando escribeu outro artigo que a mí me interesou sobre el porvenir de la literatura despois de la guerra, resulta que volve sobre estes mesmos temas. Está 20 anos máis tarde do que escribira antes, non? E aí dice que los últimos años del XIX y primeros del XX han sido considerados de decadencia, idea que se relacionó con la del fin de siglo, dando por feito, isto Xoán Gadueu, que todo decaía e todo degeneraba. E isto que estaban facendo, o sea, tomar nota de todo isto, era o que estaban facendo os intelectuais españois e non españois. Mas ben, os non españois, de feito, a emerxencia en fin, a sustantivación do adxetivo intelectual, pois ten lugar neste momento. Había escritores, artistas, etc., que falaban en público e todo eso antes, pero convertirse os intelectuais nun suxeito público, en un suxeito que falaba en nome do povo quizá dormido, pois é neste momento cando se produce. Suélese decir que o manifesto o Jaquís de Solá ten moita importancia en España tamén os sucesos de Montjuïc, logo o desastre contribúe máis aínda a reforzar isto. Hai autores que non se citan normalmente, pero que foron tamén moi perspicaces nesto, como por exemplo Joan Maragall, que xa toma nota desta situación. Un pouco xa en 1895, é dicir, bastante precozmente para o que estamos falando, e desde logo foi neste contexto de fin de século cando os intelectuais puderon fazer isto por qué? Primeiro, porque eran capaces de ser autónomos do poder político, o poder criticarlo. Segundo, porque teñan plataformas donde poder expresarse. Prensa, editoriais, conferencias, podían ser escoitados e, ademais, era un espectáculo. Que Unamuno, por exemplo, fose de Salamanca a Madrid, era anunciado a bombo e platillo, como vostedes saben, nos xornais da época, e esperamos, pero non só agora, incluso despois na República, que esperamos a ver como se pronuncia, cal é a súa opinión, como pode orientarnos neste momento histórico, non? Ben, entonces, neste contexto no que doña Emilia Pardo Bazán decide, ou acepta, depende como se vexa, a actuar no espazo público, reaccionar contra os males da patria, facer un inventario, digamos, de algúns desos males desde o seu punto de vista e algunhas solucións.
Isto veno anunciando en algúns artigos que xa farei, que non farei uso deles, solo decir que ela se considera como unha persoa distinta, singular. E extrañase, por exemplo, que los literatos de gran renombre en España non han abierto la boca en esta cuestión, en esta ocasión. E tiña toda razón. Como dice creo que é Rubén Darío, cando vai a París e a critican e poñen de chúpame domine en España, dice, pois non sei por que hacen eso, dice Rubén Darío, porque salvo don Marcelino o Galdós, non veo persona máis adecuada. De modo que ela toma nota de que en España non debe haber poetas cando non han cantado ni llorado la catástrofe nacional. Aquí creo que, bueno, se esquece un pouco de Maragall, pero, en fin, admitamos que é consciente deso, que é unha intelectual consciente como literata e como muller nun contexto no que ela é singular ou casi única. E isto é o que lle dá, creo que, un gran valor. É evidente que ela teña algunhas ventaxas respecto de outros, por exemplo, a súa conexión coa cultura, a literatura francesa, mesmo a súa conexión personal, en fin, anda que de forma un pouco despectiva, nos epistolarios da época le chaman Lapardo. E Lapardo, que vai a París, que ven, etc. En fin, os cataláns, por exemplo, que tiñan por norma ser moito máis próximos a París do que os madrileños, xa non digamos os de Coruña, foron, ou eso dicen eles, a París solo para encontrarse con Lapardo. Claro, porque Lapardo foi capaz de entrar nos círculos en algúns ambientes que non eran moi frecuentes e moi cómodos. Foi tamén a única que, cando veo a España Maurice Barrés, se entrevistou e falou con el longamente. Logo, despois, Ortega escribeu un artigo cando a morte de Barrés, falando vida e milagros de Maurice Barrés, do extraordinario lorenés que era Barrés. Pero Ortega non falara con Barrés, ainda que fora leitor dela. E doña Emilia, sí. Isto que lle permite pois ter un perfil propio nalgúns aspectos que son da vida pública, que os expuxo basicamente en 3 conferencias en un informe. E máis artigos de prensa. As 3 conferencias son singulares, ou permítome chamar a atención sobre elas porque realmente son coherentes entre sí, son congruentes co tema que estamos tratando e son tamén unha mostra do que ela era capaz de facer. Refiro máis a conferencia de París en primeiro lugar, a conferencia de Valencia en segundo lugar, a conferencia ou discurso nos Xogos Florais de Ourense en terceiro lugar. Todo isto produces entre 1899 e 1901. Entonces está o mesmo problema, pero con distintos matices, ¿no? O problema que podemos decir que ten que ver ou ben coa desnacionalización de España, coa perda de forza, de virilidade, de propia identidade, ten que ver cos problemas, coas causas que provocaron isto, e ten que ver con algúns remedios que la propón. Como xa me vou pasando un pouco de tempo, voume referir menos que as conferencias, que xa, en fin, que considero que xa son relativamente ben coñecidas para historiadores, para pardobazanistas, non me atrevo a decir nada. Me gustaría que entre historiadores, que é o meu, digamos, campo intelectual, fosen conocidas máis do que mostran ser, non? Pero si me vou parar un minutiño no que considero que é un informe breve, pero moi importante, que é o informe que ele enviou, o informe de Costa sobre oligarquía e caciquismo. Porque é un informe que realmente ten moitos valores, non sei se en fin, adecuado decir como paratextuais, pero unha cousa así parecida. É dicir, que importa tanto o contexto no que se produce que o que ela dice aí. Realmente, este informe de Costa foi enviado, é un informe que, como saben, solicitado polo Ateneo de Madrid, está basado sobre unha memoria previa, unha memoria previa escrita por Joaquín Costa, que era daquela pois o tribuno que máis destacaba neste punto. Foi enviada polo Ateneo pois a 170 persoas,
todas moi sinaladas, pero das 60 e poucas que contestaron, só hai unha muller entre os invitados e entre os que contestan. De momento, volvemos de novo a resaltar esta condición un pouco especial da figura de Pardo Bazán. Claro, invitados había políticos de todos os estilos, de dereita, conservadores, liberais, republicanos, etc. Socialistas, estaba Pablo Iglesias, o bon, o primeiro. Invitado, estaban os institucionistas, en fin, incluído o que despois antes citei como presidente do goberno, Montero Ríos, etc. Contestaron moi poucos, ou moitos menos dos que deberán contestar, pero desas 61 ou 62 persoas, Pardo Bazán de novo convirteuse na inevitable, como se dice nalgúna cartún da época, na única, non? Costa agradeceulle moito, e xa antes de que contestase, na Revista Nacional, que era o órgano da Liga Nacional de Produtores, fixo unha gabanza moi grande da conferencia de París da Pardo Bazán. Nesa Revista Nacional dice que propón a adhesión de la señora Pardo Bazán, o sea, no, da noticia de la adhesión de la señora Pardo Bazán al intento de reconstitución de España. E engade, a súa conferencia convendría que fuese leída e meditada por todos os españoles, porque reconoce que posee una gran erudición en las letras extranjeras. Esto Costa, antes de que fose, non sei, pedido, creo que xa, pero non entregado, o informe ou a posición de Pardo Bazán sobre a materia de oligarquía e caciquismo. Que di no informe de Costa? Dice varias cousas, menos que hai informes bastante largos, outros son decepcionantes, por exemplo, o de Santiago Ramón y Cajal, se ve que non era o seu isto. Algúns están fora do que era a idea que proponía Costa, ainda que todos lle reconocen que Costa é extraordinario, pero no caso de Pardo Bazán, ela, para empezar, sostén que o caciquismo ela coñece directamente, que ten autoridade para eso, a pesar de ser muller, e que non está tan informada como o seu maestro e guía, que era Costa, pero coñece directamente, e incluso dice algo que repiteu moitas veces, que figuras de como los caciques Barbacana e Trampeta, tomadas del natural, foron retratadas, dice ela, no seu libro Los Pazos de Ulloa. Ahora, cal é o problema, cal é a posición diferente de Pardo Bazán respecto da maioría dos que ela escribía? É algo que é pouco frecuente e ven a ser, ela incluso dice que frente ás posicións de Costa, non o dice expresamente, isto digo eu, pero está en contra de la idea moi difundida con la cual non estoy conforme, la de atribuir al pueblo, a la masa gobernada, las virtudes de que carecen los gobernantes, oligarcas y caciques. E cita incluso expresamente las novelas patriarcalistas de Pereda y sus discípulos, para engadir, señores, esto digo eu, el pueblo es muy semejante a los caciques que le oprimen. Noutra ocasión diría que non hai diferencia entre los que caciquean e los caciqueados, que no fondo ven a decir o mesmo. De modo que ela ten unha posición bastante original sobre este punto, pero é consciente de que a súa análise non vai a ter moito recorrido. Ten unha posición bastante pesimista sobre toda a literatura rexeneracionista, a pesar de citala e mencionala e gabala e todas esas cousas. Un pouco máis tarde, xa en 1903, dice que me atrevo a decir que todos hemos reflexionado sobre os males de la patria, pero sospecho que quizás los leeremos, si tanto se consigue, aquellos mismos que hemos colaborado en ellos. Acostumbra a suceder eso mesmo na actualidade. Pero, en fin, isto que ela percibía naquela altura, estou falando en 1903,
e acaba aquel artigo que publicado en Vida Contemporánea de unha forma un pouco tráxica. El libro es el pedazo de tela que acabo de ver flotar en la Puerta del Sol, cegados mis ojos al mirarle, por algo que no era precisamente lo que yo veía, la bandera de la República Cubana. Bueno, con isto podemos fazer un pequeno balance, entonces, das posicións de doña Emilia e mesmo do rexeneracionismo no seu conxunto, porque ela non é responsable toda a parafernalia de ideas que se dixeron sobre o rexeneracionismo, pero, bueno, algo ten que ver con el. Hai unhas ideas centrais bastante comuns a todos e que son bastante epocais tamén. Hai unhas que son moi evidentes, por exemplo, a crítica da política ou do parlamentarismo, unha posición bastante sistemática de moitos, non só de Pardo Bazán, sobre o Parlamento. Eu vou a las Cortes sin fe política de ninguna clase, de modo que forma parte desa idea tan común do antiparlamentarismo, mesmo da antipolítica, que será un dos caldos de cultivo da Revolución Conservadora Europea do primeiro tercio do século XX. De todas formas, ela sostén que hai algunhas posibilidades de cambiar e tamén hai algunhas responsabilidades, non? Como dixo en París, a lenda dorada podía ser un narcótico da sociedade española, pero é necesario recuperar unha certa autoestima, porque la prolongación de la gloria es la prolongación del esfuerzo. Aquí está outra vez esta idea de que non son os demais os culpables, somos nós os culpables. Non son peores os demais, somos peores todos, dice en varias ocasións. Isto podía levar a que, confiase na solución do home forte, ou da persoa forte. Sí, non o dice con tanta autoridade, nin tanta fruición, nin tanto intensidade como Costa, nin outros que colaboraron neste texto, pero sí, é evidente que é sensible á solución dos homes fortes, que despois chamaron dictadores, naquela non se chamaban así. Costa, desde logo, levaba tempo, xa antes de que sucedese o que sucedeu, rebuscando solucións expeditivas para o cambio social e para unha revolución pedagóxica e política en España. A doña Emilia está cerca desas posicións, incluso Valera, cando fai a súa avaliación da conferencia do discurso de Ourense, se atreve a criticar un pouco, non todo, pero unha parte do discurso de doña Emilia, salvo especialmente neste punto, porque el, como vello liberal, dice que non pode admitir que haxa algo que vaya contra a liberdade, e un dictador vai contra a liberdade, non? En cambio, doña Emilia, máis ou menos, dice, el dictador es una esperanza, la revolución para muchos es otra. Hai unha contraposición entre dúas solucións fortes para un problema estrutural, que era o da unha constitución débil do Estado da nación española, unha ineficacia da administración e a posta dunha nación en duda por parte de moitos dos que dentro de España abogaban polo regionalismo ou polo que ela chama xa moi precozmente o separatismo. Pero creo que o máis importante, con ser importante isto, é a súa apelación ao que tamén o seu amigo, o que ela considera político importante, Francisco Silvela, dixo naquela ocasión, cando publicou aquel famoso artigo España sin pulso. E España sin pulso quere decirse que o que estaba mostrándose é que España estaba mal constituída. Tamén decían moitos outros políticos, non? É que todo dependía pois de instrucción, pois dependía de fortaleza, dependía de unión dentro da comunidade política, etc. A doña Emilia, quizá pola súa amizade cos membros da Institución Libre de Enseñanza, facíalle moita ilusión, ou insiste moito na palabra instrucción.
Ben é verdad que ela considera que o papel esencial, o problema esencial é o separatismo, non? Pero a instrucción considera que é algo esencial. Incluso nunha das conferencias repite eso que se atribui a Napoleón, como se ganan as guerras, con dinero, con dinero e con dinero. Pois como se resolve o problema nacional español? Con instrucción, con instrucción, con instrucción. Porque, como diría Unamuno, de forma paralela a Pardo Bazán, non se trata de curar a un enfermo, sino de educar a un bárbaro. Iso do que ela tamén eu creo que compartiría, ainda que non o dice Pardo Bazán, sino que dice Unamuno. Agora, esa instrucción, ela incluso dá uns datos extrañamente nunha literata sobre porcentaxes de gasto do gasto público, xe diríamos PIB, en España, en Portugal, en Francia, na cidade de París, supoño que lle pasaron unha nota moi adecuada para eso, chega á conclusión de que París gasta máis en instrucción que toda España. E España gasta moito menos que Portugal. Cual, como diría Cristino Martos, cando estaba discutíndose a lei do matrimonio civil nas Cortes, chegou, pasaron unha nota dicindo que estaban a punto de aprobarlo en Turquía. Entón se levantouse e dicir, apresurémonos para non ser os últimos de Europa. Así que aquí tamén podíamos decir que doña Emilia cree na instrucción e na acción dos intelectuais, e na, digamos, nesa capacidade para despertar a nación dormida, que compartía moitos outros. Bueno, acabarei dicindo que a súa posición sobre a cuestión regional nacional é bastante coñecida, non creo que era claramente antirregionalista e antiseparatista, que primeiro antirregionalista, despois antiseparatista. Nestas conferencias alude en varias ocasións ao separatismo, que considera que é unha idea que despois recollerían outros autores, que non é de todo verdad así, pero que é unha idea moi española. Decía, en termos comparados, claro, comparado con Francia, é evidente que en Francia podía registrarse unha crise religiosa, unha crise social, mesmo unha crise política polo asunto do capitán Dreyfus, pero non tiñan, ou polo menos coa gravedade que tiña España, un asunto de separación ou de protestas de independencia ou de separatismo, como había nalgúnas que la considera especialmente importantes rexións españolas, é dicir, Cataluña, o País Vasco, e incluso en mi pueblo natal. Aquí, con independencia do eco que se fai dela, destos gritos impíos de los separatistas contra España, aquí hai que destacar dos puntos que me parece especialmente interesantes. Un é que vincula o desenvolvemento do regionalismo máis ou menos separatista coa modernidade. Eso que se dá en Cataluña e que se dá no País Vasco, nos País Vasco-Navarro, ten que ver co seu desenvolvemento industrial, coa súa modernidade urbana e coa súa transformación. Ela coñecía especialmente Cataluña dunha forma directa, e visitaba moito Barcelona, tiña amistade con moitos cataláns, polemizou, como se sabe, con moitos deles, pero, en todo caso, recoñece ese papel de factor, como diría despois Cacho Vío, o nacionalismo catalán como moral colectiva que moderniza de forma, no ámbito político mesmo que a ciencia, da ILE, moderniza no campo cultural ou científico, non? Doña Emilia non dice así, naturalmente, pero é unha idea para ter en conta, quizá para investigarlo mellor. E o segundo é a súa posición que é bastante pragmática ou intelectualmente eficaz respecto das respostas que se deben dar. Claro, os gritos impíos dos catalanes eran rexeitados ou eran contrapesados por gritos tanto máis impíos de castellanos, andaluzos ou quen fora, non? Eran igualmente deplorables en algún caso, non? Pero, sí, basta ver, por exemplo, reportaxes que hai naquela altura. Estou-me acordando do año político de Soldevila, cando vai o rei a Cataluña, que é no 1904, me parece, acompañado de Antonio Maura, quédense
primeiro periodista, o Ferran Soldevila, despois os propios membros do séquito, non sei se o rei, porque ainda lle esperaba algunha drogadura co mensaxe de Cambó, pero quedanse sorprendidos de que estaban nas ventás ou fiestras do Sánchez barcelonés a bandeira cuatribarrada. E entón non son capaces de explicarse que é o que acontece. Que pasa? Pero como é isto? Como é que isto vai avanzando así, non? Pardo Bazán era máis, creo que máis pragmática nese punto. E entonces apunta unha resposta que creo que é moi importante, que a resposta do Estado non pode ser no mesmo nivel, ten que ser de outra forma. Eu non sei se me duelen máis las voces de los catalanistas contra la patria o la afirmación que se oye repetir de que deben acallarse por la represión violenta con tiros, garrotes y cárceles. A estos gritos se contesta con las letras, con el arte, con la instrucción, con el progreso, con la rehabilitación de España. E acaba invocando o verbo inglés de larga vida a unha nación que se poda comportar así. Cousa que non era fácil de esperar. En fin, que acabo non botando auga ao viño, pero recoñecendo que o esforzo dos resignacionistas entre eles de Pardo Bazán foi inmenso, que escribiron e describiron todo quanto había que describir. Estaban dirixidos por unha persoa un pouco atrabiliaria intelectualmente, incluso personalmente, pero en fin, que tivo moito valor como Joaquín Costa, pero que deixaron poucos resultados, curiosamente. Os gobernos non caeron, a monarquía mantívose, os carlistas non viñeron para primeiro plano, en fin, todo foi convertido nunha especie de problema nacional, nunha especie de debate constante. Isto explica que, anos máis tarde, Manuel Azaña, nun famoso artículo publicado no ano 1924, titulado Todavía el 98, hombre, bueno, el hombre puño, Todavía el 98, e dice, despois de haber desnudado de ideas a la política, non queda nada. O sea, fixaron todo. Inventaron o regadío, inventaron os caciques, inventariaron todo. Pasaron conta de todo, pero non fixaron política. Quedoulles por facer a política. Bueno, decía unha Azaña que en 1924 ainda non era claramente republicano, nin tiña ningún instrumento, pero tiña cabeza para analizar. De modo que todavía el 98. De toda esta obra regeneracionista quedou o peor, penso eu. E o peor que nos marcou intelectualmente durante moitos anos. E casi chega hasta a actualidade. Que é unha visión negativa, a veces, durante o franquismo foi difamatoria, do século XIX, da Revolución Liberal e de toda a obra de transformación da sociedade española no século XIX. Ben, é verdade que non estamos solos nesta situación, porque, por exemplo, en Portugal tamén houve, durante o salazarismo, antes e despois, bastante tendencia a difamar o século XIX, a ser un período incompleto, que non fixera os deberes, que non fixera unha revolución, como se non houbera desamortización, nin abolición dos señoríos, nin creación de provincias, nin creación dunha administración pública, en fin, tantas cousas que quedaron ocultas, por qué? Porque hai uns caciques, todo o mundo conocía un cacique, todos os que colaboran no informe de Costa, eu conozco un cacique de aquí, de allá, de collá. Pero eso era, digamos que, a superficie do problema. E, en cambio, de Costa quedou esa idea de que todo se fixo mal. Isto foi bastante asumido indirectamente non só pola posterior literatura regeneracionista, sino polo pensamento social e político do republicanismo, e foi despois agravado pola perda da Guerra Civil, que se contribuiu durante moito tempo ao gran fracaso, si da reforma agraria, si da cuestión regional, si da democracia política, etc. E chegou casi, superou a transición, etc. De modo que doña Emilia, que dicen Ourense, xa con certa previsión, van perdidos 3 años que valen por 30, eu diría que o regeneracionismo tuvo moita importancia, fixo moito, pero perdemos 90 anos, a veces, por seguir as pautas do propio regeneracionismo.
Moitas gracias. Muchas gracias, maestro Villares. Como en todas las ponencias, el ponente está dispuesto y nosotros aún tenemos tiempo por si alguien quiere preguntar, modificar, plantear, sugerir o rebatir el planteamiento de nuestro ponente. Si alguien quiere intervenir, levanta la mano y le llevan el micrófono. Sí, simplemente quería dar las gracias por la ponencia, que me gusta muchísimo, y quería solo pues constatar un poco lo que usted ha dicho sobre esta bibliografía que ha citado, Santos Juliá, Cachoviu y demás. Y desde luego que es así, pero es así incluso con mucho más tarde, por ejemplo, con gente que ha estado estudiando historia cultural, como Mainer. Mainer hace un libro sobre modernismo y naturalismo y no está Pardo Bazán. Sobre los krausismos, igual. Luego, Inman Fox estudia los intelectuales, tampoco está Pardo Bazán. Cuando se la encuentra en el krausismo, la podemos encontrar en Jiménez Landi, pero en ningún sitio más. Y así muchos más. La lista es grande. Entonces, yo creo que habría que ver el problema un poco al revés. ¿Por qué no está? Cuando a una persona no se le deja entrar al Ateneo, que es el centro de ebullición intelectual, hasta 1905, ¿cómo puede estar en algún sitio? Cuando Castelar le dice a ella que una mujer en política es como un bacalao fuera del agua, ¿cómo puede estar una mujer en política? Yo creo que ella lo sabía muy bien y ella tuvo que luchar muchísimo. Cuando usted habla de España, de la Pardo, no era en aquella época. Yo he oído la Pardo hasta en los años 90. Y De ahora. Me acuerdo que uno de los primeros textos que escribí lo dije. ¿Cómo se le puede llamar a esta persona la Pardo? Y era 90 y algo, o 2000 ya. Así. Y luego, otra cosa que se olvidan siempre, y es que la gente que ha empezado a estudiar Pardo Bazán empezaron a partir de los 50 y algo, porque, por ejemplo, si usted lee el testimonio de Vaquero Goyanes, que es de literatura, decía que nadie se atrevía a estudiar a Pardo Bazán. ¿Quién iba a hablar de una mujer? Él decía, una cosa es leerla y otra cosa es hacer críticas sobre ella. Es decir, que tenemos un retraso. Y aparte, una situación y un contexto que está claro que no podía ser de otra manera. Y de hecho, ese esquema se ha seguido reproduciendo y se sigue reproduciendo en libros de historia y en muchísimos sitios más. Bueno, sí, muchas gracias por su intervención. Bueno, creo que na miña intervención non fui moi contundente porque, en fin, que creo que non é por respetar os colegas, senón porque no revisionismo do noso pasado pois hai que moitos problemas que sacar a flote. Algúns sácanse mal e outros están sin nunca ser entendidos. Creo que aquí só vale, polo menos, recoñecer, por unha parte, a valentía desta muller. Que isto, a mí canto máis leo dela, máis me convenzo non só da súa originalidade e formación e todo eso, que eso se dá por suposto, senón da súa conciencia de que é unha figura pública, ela mesmo se consideraba casi unha celebridade, e actúa como tal, non como muller, ou rexeita en boa medida actuar como muller para que lle deixen. Non, actúa polas ideas que ten e polo que defende. O que creo que non lle facemos xusticia, ou non se lle fai xusticia, eu tentei facerlle unha pouca, pero non de todo, quizá, é que debe estar nun plano moi distinto, non só como literata, non só como escritor de xornal, senón como intelectual. Como intelectual. E ser intelectual, con un sustantivo que quere dicir ser capaz de ter criterio, falar na plaza pública, defender posicións contra os poderes, contra o Estado, contra os partidos, criticar o presidente do goberno. Os regionalacionistas non só criticaban, senón que os despreciaban excesivamente, porque creo que pensaban que co desprecio iban caer, e non caeron.
pero sí é verdade que non está. Por qué? Realmente por a condición femenina sí é moi importante. Ela mesma era consciente deso. Dice, por que veño aquí a falar desto? A París, bueno, a París porque lle gustaba. A Ourense. Bueno, a Ourense porque en Ourense decía que nacera un pouco a súa, en fin, unha parte da súa formación era así afectivamente ourensana, bueno, e era verdad. Porque non podía estar en ningún lugar público. O sea, non podía estar no Parlamento, non podía estar na Academia, no Ateneo entrou de refilón, pero entrou dando conferencias. Entón, a súa posición era realmente singular. Pero isto tamén é un dato histórico que temos que ter en conta para entender o pasado, non? Non o podemos cambiar, o pasado. Nin podemos agora facer unha moviola, facer nin unha inquisición retrospectiva, nin unha reconfiguración retrospectiva. Pero, por lo menos, eu creo que hai que reconocerlos. Claro, e que eu citei estes autores, bueno, porque son 3 colegas, digamos, pero hai máis, claro. Pero citei este título de exemplo, e me permitirán, un deles xa está, ou 2 deles xa están mortos, que son Vicente Cacho e Santos Juliá, en fin, que é un pouco, é como, non é que sea unha broma, pero, en fin, é unha lixeireza ao mellor citalos así tan, digamos, polos pelos, non? Porque non se trata de facer un estudio do que les dixen, porque senón xa me apartaban de Pardo Bazán, pero, en fin, eu estou de acordo con que Lapardo é un punto negativo, é un punto despectivo, é despectivo. Por iso tamén o citei. Pero iso está nunha carta de Narciso Oller a Ixar, me parece. Non? Ou ao revés, o de Ixar a Narciso Oller. Narciso Oller, va. Hola, buenas tardes. Bueno, enhorabuena, es una espléndida exposición. Yo solo quiero comentar lo que estáis diciendo de Lapardo y de su poca aceptación como intelectual. Yo creo que sigue un camino paralelo a lo que ha sido la incorporación de la mujer a la vida cultural y cómo la sociedad ha ido aceptando. Primero se aceptó a la poetisa, se decía, porque estaba muy vinculado al mundo del sentimiento, ¿sí? Temas muy reducidos, pero se aceptaba. Después se aceptó a la novelista y costó más. Y finalmente queda ese dominio de la intelectual, que sigue siendo un terreno masculino, todavía hoy. De ahí que doña Emilia esté reivindicada como artista, porque está en esa línea, es decir, se admite a poetas, a novelistas, a pintoras, porque tiene una parte técnica. Desde el barroco se admiten, porque eso es técnico y lo puede hacer una mujer, ¿por qué no? Pero lo que es puramente intelectual, es decir, el cerebro, las ideas, la capacidad de transformar el mundo mediante las ideas, ese sigue siendo un mundo masculino. En cuanto a lo de se aplicó no solo a ella, a todas las escritoras, la Avellaneda. Y además hay una cosa tremenda, es decir, cuando falta ese cuando se cita solo el apellido, los cancioneros del 15, seguramente hay mujeres, pero no sabemos si son mujeres o hombres porque están citados solo por el apellido. Es decir, que era una manera también de que Pardo fuera una mujer, era la Pardo, como la Avellaneda era la Avellaneda. Sí, gracias. Hasta la Bella Otero era la Bella Otero. Y no estaba al nivel de doña Emilia, ¿no? Bueno, en otras cosas sí, pero ahora me acuerdo de un diplomático portugués que de paseo por Europa se encontró en una ocasión fue a París y se encontró con Carolina Otero, la Bella Otero, ¿no? Y recordó que era casi coterna de él, porque él era originario de Galicia. Y dijo, hurra pela Galiza. Escribe unha carta a un amigo en Lisboa. Non teño nada que decir sobre isto, estou de acordo. En fin, isto foi evoluindo do modo como foi evoluindo a presencia da muller, igual que a presencia de outros colectivos e de outras ideas, non só de colectivos. Incluso moitos anos máis tarde, recordo o que lle pasou a irmá de Pío Baroja que cando era unha das fundadoras do Liceo un club, creo, de Madrid, donde un grupo de mulleres moi activas e moi concienciadas co institucionalismo e todo eso,
invitaban a conferencias normalmente a homes, e ela fai unha observación moi precisa, e dice, el problema é que teníamos que salir moi rápido para hacer la cena a los maridos. Eso dice a Baroja Inesi, non sei, non me acordo como... Carmen, estaba casada con Caro Rayo. Pois isto que temos, sí. Pero bueno, non é nada novo, non? La intervención, ¿alguien quiere preguntar o comentar algo? Bien, pues entonces muchas gracias, profesor Villares, por su ponencia, a ustedes por su atención, y mañana a las 9 de la mañana nos vemos, o me ven, en la inauguración de la siguiente jornada del Congreso en el Salón Noble del Colegio de Fonseca. Buenas noches.